Como valores a Idade Media na historia de Galicia? O primeiro que habería que dicir sobre o tema é partindo do principio de que eu non son un especialista en historia medieval, é que, dende o noso punto de vista, constitúe un período extraordinariamente longo e rico, non? O que se considera historiográficamente, convencionalmente, o que son os límites da Idade Media. Estamos falando dun período, do punto de vista meu, que eu son de historia contemporánea, pois claro, extraordinariamente complexo, non? Moito máis se temos en conta que ademais se trata dun tempo, sobre todo en algunhas das súas etapas, onde a carencia de fontes pois condiciona tamén o que podemos saber ou o que podemos dicir. Nos pasa en todos os períodos, pero claro, en un tempo tan longo pois é algo creo que moito máis marcado, non? Entón, eu creo que constitúe unha etapa fascinante. Moitos dos que fixemos a carreira de historia sempre nos sentimos atraídos polo que é a historia medieval. De alguma maneira é como aquelo que lle dá máis, por así dicilo, a parte constitutiva ou máis esencial ás veces do que se considera a historia, non? E eu creo que por eso tamén é unha etapa que tanto nos seus estudosos como nos propios estudantes pois sempre goza de boa saúde, e así desexo que sexa. E para ti o reino medieval de Galicia? Bueno, o reino medieval de Galicia, para min, en primeiro lugar, como historiador, falaría de que é unha realidade histórica, non? Realidade histórica, xuto dúas palabras, non? A palabra realidade e a palabra histórica cun sentido, é dicir, estamos falando de algo que ten un significado dende o punto de vista do tempo histórico na súa constitución e no seu desenvolvemento. Se trata dun feito de significado político, de significado xurídico e administrativo. Tamén ten, sin lugar a dúbidas, unha realidade de tipo territorial, entre outras moitas outras dimensións que ten como calquera outro dos reinos medievais. Logo, tamén ten outro significado, non? Que é o significado que lle damos dende o presente, non? E aí, sin lugar a dúbidas, pois o reino medieval de Galicia pois, tivo un papel a hora de configurar determinadas identidades e determinadas lóxicas de construcción ideolóxica xa do noso tempo presente, non? Para min, eu fundamentalmente quedome na primeira parte, constitúe un feito histórico que o que a mí máis me pode interesar, e como digo, unha realidade que nese sentido podemos estudar e podemos tamén ensinar. Salientarías algunhas persoaxes na Idade Media Galega? Bueno, creo que a Idade Media Galega ten, dende o punto de vista de alguén que non é medievalista, personaxes que son fascinantes porque teñen moito incluso de moderno, non? Por exemplo, a min unha personaxe que sempre me pareceu fascinante é a figura de Martín de Dumio. Pois me parece unha figura moi interesante. Eu recordo cando nos ensinaban, non, sobre el, que tiña estes tintes case de enviado especial que chegaba aquí e que facía unha labor, eu creo que moi importante, non, dende o punto de vista do que é a propia articulación do espacio monacal en Galicia e todas estas cuestións. Eu creo que é unha personaxe moi destacada e moi pouco coñecida. Outra, relativamente pouco coñecida, quero dicir, a nivel do que son outras figuras desa antigüedade tardía ou comezos da Idade Media, como pode ser o propio caso de Prisciliano, non? Me parece que Martín de Dumio é unha figura, creo que moi importante e moi relevante, non? Despois hai outras personaxes tamén fascinantes, pois por exemplo o caso de Xelmírez, eu creo que é unha figura fundamental, ou igualmente a propia raíña Urraca, que teñen por si mesmos xa unha biografía, non? Pero logo ao mesmo tempo, se falamos de personaxes, pois eu tamén pola miña propia formación historiográfica destacaría tamén o papel daquelas personaxes que son anónimas, non? Agora falando, por exemplo, de Urraca e de Xelmírez, pois eu citaría tamén, eu que sei, aquela muller compostelana que aparece citada na historia compostelana que fire a raíña na súa cara cando intenta fuxir nesa especie de algarada que lle montan, non, na catedral. Tamén esas personaxes anónimas ás veces que son pois os campesiños que se rebelan xa no momento final da Baixa Idade Media, as revoltas irmandiñas, non? Entón eu creo que
hai personaxes que encaixan moi ben nese parámetro de personaxes biografiables, pero hai moitos outros anónimos que eu creo que teñen unha relevancia fundamental para entender o que é o período. No teu libro colles dos acontecementos importantes. Rescatarías algún deses acontecementos? Home, a ver, hai un que eu creo que sería fundamental e que a mí é fascinante dende o punto de vista do que é a construción histórica, estando falando como estamos en Santiago de Compostela, que é a cuestión da inventio. Eu creo que é un acontecemento moi interesante dende distintos motivos, o descubrimento do que é os restos do apóstolo, toda a construción ideolóxica que hai detrás desta cuestión e o que significa a hora da apropiación e da resignificación do que é o espacio, non? E pola importancia que ten naturalmente nos seguintes séculos, non? E de algúns dos seus efectos que chegamos ata este presente, non? Eu creo que ese pode ser un acontecemento realmente trascendental, non? Pero volvo un pouco tamén á lógica do anterior, non? Os acontecementos ás veces nos podemos fixar nun momento moi concreto, pero ás veces acontecementos tamén son as transformacións que teñen lugar, pois, por exemplo, na ordenación do espacio, na ordenación do territorio, nas relacións feudo-vasalláticas, que son moito menos rechamantes, como pode ser unha batalla, un feito concreto, pero que non deixan de ser fundamentais. Agora, preguntándome por un que se me veña á cabeza, non, que eu creo que tiña, pois citaría esa cuestión da inventio. E institucións? Bueno, no ámbito institucional, a mí o primeiro que se me ven á cabeza, no caso de Galicia, non podo evitalo, é a Igrexa. Creo que ten un papel esencial, non estou dicindo seguramente nada que sexa sorprendente, pero que ao final actúa como un elemento continuador e cohesionador do que é o territorio na parte da antigüedade tardía e no propio comezo do que convencionalmente chamamos a Idade Media, e despois xoga un papel esencial no que son en todas as transformacións políticas e sociais. A Igrexa como institución, o monacato quizáis en particular, e logo o papel destacado de algunhas personaxes dentro do que a Igrexa. Pois antes citábamos o caso de Xelmírez, Diego Peláez ou tantos outros que xogan un papel esencial. Quizáis destacaría como institución, aínda por riba do que sería a nobreza, do que sería a propia monarquía, o papel da Igrexa. Crees que hai algún historiador ou historiadores que marcaron un antes e despois da historia medieval de Galicia? Eu estou moi condicionado de quen foron os meus mestres, non? Os que me deron clase na facultade e que de alguna maneira para min son os que me achegaron o que é o coñecemento deste período, non? A ver, eu tive a sorte, creo, de ter moi bons profesores. Empecé tendo unha persoa que eu creo que foi importante na formación básica que eu tive sobre a Idade Media, que foi o caso de Fernando Alsina, e despois tiven a sorte de ter recibido pois, as ensinanzas do que foi Hermelindo Portela e Mari Carmen Pallares, que eu creo que son dúas figuras moi importantes para entender o que as transformacións na historiografía e na maneira de enfocar a Idade Media. A mí, dende logo, dende o punto de vista de disidente de alumno, foron realmente relevantes. Tamén houve outros que marcaron a miña formación, como foi o caso de Andrade, que tamén tiven a sorte de telo como profesor, e que ademais ten un don raro dentro do que é a historiografía, que é o don da humildade, non? Pero bueno, eu quedaríame un pouco nese papel quizáis transformador a nivel de potencia historiográfica co caso de Hermelindo e de Mari Carmen, porque eu creo que a súa pegada ten sido, creo que moi relevante, non? Crees que a historiografía medieval galega adaptouse ás exigencias do método historiográfico actual? Home, eu creo que ten algunhas manifestacións realmente moi brillantes, non? Do que estamos falando agora, e eu creo que agora mesmo na facultade houve unha renovación e tamén hai unha nova xeración que tamén está facendo un traballo excelente, pero penso que sí, que non unha historiografía en absoluto que se quedara anquilosada, e neso algunhas das persoas que estiveron exercendo o magisterio aquí na Universidade de Santiago, pois eu creo que cumpriron ese papel. Por exemplo, antes falábamos de Hermelindo Portela, pois eu creo que a súa aportación, o seu enfoque, digamos, desde o punto de vista desa visión dunha historia
apegada ao territorio, apegada ao que son as súas xentes, ao propio carácter, a propia introducción da historia de xénero por Mari Carmen Pallares, pois nos apuntan algunhas das liñas de renovación que entendo, sin eu ser especialista en historiografía nin en historia medieval, pois eu penso que sí que apuntan algunhas das direccións de transformación que a fan estar actualizada, non? Crees que as mulleres tiveron un papel relevante na historia medieval galega? A ver, a resposta a esa pregunta está moi condicionada pola cuestión historiográfica, é dicir, ao final non existe unha realidade histórica fora da súa realidade historiográfica, hai que partir dese principio. Entón, as mulleres foron un grupo social, vamos a chamalo así, inexistente a ollos da historiografía ata tempos relativamente recentes. Polo tanto, pois claro, dentro do que eran as historias que se facían, ocupaban un papel totalmente secundario. No momento en que se lles está prestando unha atención específica, pois descubrimos o que parece lóxico pensar, que o seu papel foi moito máis relevante. É dicir, ao final eu creo que sí, que tiveron un papel destacado, pero que sobre todo o que nos necesitamos, sobre todo no meu caso como lector, non tanto como investigador en historia medieval, pero poderíamos dicilo mesmo en historia contemporánea, é que se estude, o sea, necesitamos máis estudos que teñan e que lle den un protagonismo ás mulleres. E que opinión tes do coñecemento popular que hai sobre a Idade Media galega? Bueno, aí sí que creo que lle pasa un pouco como a outros períodos, non? Que existe unha serie de tópicos moi arraigados, non? No caso de historia medieval, eu coñezo tamén un pouco polos compañeros e as compañeras medievalistas que se lamentan moitas veces da imaxe escura e da imaxe ata na propia fala, non? Que ás veces temos expresións que remiten o medieval sempre a algo negativo, non? Ou con connotacións escuras, con connotacións retrógradas, con connotacións brutais, non? Eu creo que, por unha parte, existe esa corrente, non? Digamos, esa tendencia ou ese tópico popular. E logo, por outra parte, existe un mal que eu creo que non é exclusivo da historia medieval, que a pesar de toda esta renovación historiográfica da que estábamos falando, da superación dunha historia das personaxes, das grandes personaxes, dos grandes acontecementos en favor dunha historia moito máis coral, unha historia máis dende abaixo, na realidade práctica a historia popular, digamos a historia que se coñece fora do que son os muros moitas veces da academia, se corresponde moito máis a esa historia máis tradicional, non? Quizáis porque a historia que se ensina e non quero botarlle a culpa que hai excelentes profesionais en ensino secundario, pero moitas veces é unha historia que digamos ten eses componentes máis tradicionais, no mal sentido da palabra neste caso, pero tamén ás veces porque non temos a capacidade de divulgar dende o que é a historia académica e chegar a ese gran público con esa renovación historiográfica. Entón eu creo que é unha imaxe, por un lado, por unha parte negativa en moitos casos, e por outra excesivamente focalizada en grandes personaxes, grandes acontecementos, grandes batallas. Crees que houbo mitos históricos ou historiográficos galegos ou non galegos que marcaron o entendimento e a escritura da historia medieval galega? Sí, agora que estábamos falando do que é o reino medieval de Galicia, pois eu, por exemplo, sempre recordo a un compañeiro que tiña de titulación que tiña na súa habitación un póster inmenso que tiña a verdadeira xenealoxía do reino medieval de Galicia. Era unha persoa pois moi identificada políticamente, digamos, co que é o espectro do nacionalismo galego, e entón tiña un pouco esa reivindicación do que era a verdadeira e ocultada xenealoxía do reino medieval de Galicia, dos verdadeiros reis e da súa historia que pois fora, digamos, pois un pouco expoliada polo que era unha historia dunha visión moito máis centralista, non? Entón, bueno, sí creo que existen apropiacións máis ou menos lícitas do que a historia medieval de Galicia, igualmente pois poderíamos dicir con antes falábamos dun Prisciliano, non? Que tamén ten sido nese sentido lido dentro do nacionalismo galego, non? Como unha especie de especificidade galega, ou a propio carácter da revolta irmandiña e algúns personaxes pois moi marcados, non, dentro dai. Hai esas lecturas que teñen tamén un forte arraigo en algúns círculos, ao mesmo tempo que tamén hai outras
que o mellor perduran, non, en tópicos como é o propio tópico da Reconquista dende outras perspectivas. Entón, si, as apropiacións da historia medieval como para o que son as lóxicas, eu creo que están vivas, que para mí teñen un componente quasi natural no sentido de que é algo que vai formar parte sempre da historia, que nos apropiemos dela para lóxicas do presente, pero sí que é certo que nós, dende o ámbito da historia no que traballamos, pois temos que intentar polo menos complexizar ese tipo de apropiacións e no seu caso tamén cuestionalas. Ese tamén forma parte do noso traballo, que ás veces é ingrato porque fai que a xente non escoite o que quere escoitar, non? Pero bueno, eu creo que esa é unha función fundamental tanto nos na nosa investigación como tamén nos a hora de ensinar nas aulas.